Respeto, a clave para que o amor sexa maxia e non un inferno. Porque a verdadeira maxia non está en restaurar un corazón roto, senón en permitir que non se rompa nunca máis. Acompañados por Felisa Redondo Valín, docente que titulizou o traballo. Vos que por un instante pechedes os ollos e imaginedes un truco de maxia. Non vexades un coello nun sombreiro ou unha carta voando. Intentade ver a invisibilidade. Xa sei que parece difícil intentar ver algo que é invisible, pero de verdade, intentade. Imaginade unha muller, sofre, grita, pero o mundo a fai invisible. Agora podes abrir os ollos. Nós gañamos este concurso cun vídeo sobre o 25N. A nosa voz, o noso vídeo, o noso premio son a proba de que todos podemos facer o mellor truco de maxia do mundo: romper a invisibilidade. Bo día. Antes que nada, queríamos agradecer a concesión deste premio. Estamos encantados de compartir este día tan especial con todas e todos vos. Sabemos que houve moitas propostas presentadas e ser elexidos é todo un privilexio. Grazas, pois, por valorar o noso proxecto. Cando decidimos participar no concurso, a nosa primeira pregunta foi: en que debemos centrarnos? Como podemos nos acabar coa violencia de xénero? Logo, falamos do noso entorno, das nosas relacións, e nos dimos conta, temos relacións sans ou tóxicas. E chegamos á conclusión de que debemos recapacitar sobre moitas actitudes. Pero a que se debe ese concepto tan equivocado que temos sobre o amor? E que pensamos no amor que se nos transmite a nós mesmos, ou que nos transmiten outros. O amor máxico, romántico. Ten celos porque me quere. É único, non podo ser feliz con ninguén máis. Vai cambiar porque me quere. O amor doe. Isto, desde logo, non é maxia. Aí está a mensaxe do noso vídeo, a maxia e o amor. E por que esa asociación foi a afección do noso compañeiro pola maxia a nosa fonte de inspiración. O poder do mago non está nos seus feitizos, está en creer en sí mesmo e na súa maxia. O poder está en todos, porque erradicar a violencia de xénero é responsabilidade de todos e cada un de nós. Moitas grazas pola vosa atención.